Moi boas tardes a todas e máis a todos. Estamos no Choco, unha tarde máis, para falar un pouco en estas listening sessions. Esta vez con Santi, todos conocedes como Santi, Champi, Culo, cada un chama dun xeito distinto. Tu vestes tantos apodos que xa non me acordo de... Non me acordo nin eu, non te acordo a ti. Tu vestes. Antes de nada, tamén quero agradecer un pouco a organización do Choco, non? Por darnos a oportunidade de volver a falar con xente de Muros aquí. Non só imos falar de música, que Santi tamén ten pois, a conexión ca música como todo o mundo en Muros, sino que imos dar un formato un poquinho distinto, non? Porque Santi vai nos contar un pouco tamén a súa traxectoria no mundo do humor e no mundo das redes sociales. E antes de nada, preguntarche, que tal estás? Pois estou ben, estou nun momento que igual non me esperei nunca estar, pero disfrutando, pero tamén cuidando moito o coco. Eso é importante. Todo o recordo que teño teu foi de un tío cachondo e de artista de toda a puta vida. Eu non sei se te acordas de cando nos pudemos conocer, ti e máis eu, porque eu sí que teño recordos de vir no autobús do instituto e tal, sí, no autobús dabas moito xojo, tío, a volta. Viña todo o mundo xa cunha fame de carallo para casa, pero sempre dabas moito xojo, sempre sacabas unha sonrisa. Pero eu xa che conocín antes, porque ti tes conexión con Louro. Viví en Louro. Por eso viviste en Louro. Viví en Louro 20 anos, 22 anos. Algúnha pedrada temos tirado ti máis eu xuntos, creo. Entre nós non, porque estamos no mesmo equipo, pero sí que nos conocemos aquela, tío. Xa che recordo toda a vida como un tío con moitísima arte e iso. E xa máis alá, recordoche facendo batallas de jalos en botellóns e cosas polo estilo. Sempre un personaje. Sí, non o quería dicir, pero... nada, pois... Un pouco, a primeira vez que dixestes, vale, dáseme ben o tema de facer rir a xente, teño bastante inventiva, ademais. En ese momento foi cando empezastes con Pachi a facer un pouco os vídeos de Vine e demais. Ese foi o primeiro paso, onde dixestes, vamos probar con isto. Ao que é gravar, sí, o que distí, eu pintar a mona sempre me gustou ser o centro de atención, chamar a atención, eso é algo obvio ainda a día de hoxe. Pero con Pachi foi cando empezamos a... E si nos grabamos, había unha aplicación que era Vine, que eran vídeos de 6 segundos como máximo. Empezamos a subir vídeos, a xente gustáballe. Aí estuvemos un ano e pico, foi en 2014, creo, 2014, se non me equivoco. E despois chegamos que nos chamaron Land Rover, estuvemos en Land Rover 2015, pero rápido se acabou, porque a miña cabeza tampouco funcionaba moi ben, que tiña eu bastantes problemas a nivel coco, sobre todo de edicións, co tema do xogo e tal. E ao final converteuse como un pouco na miña vía de escape, o humor, sabes? Cando deixei eso, sempre me quedou esa espiña clavada, non? E volvín cando foi con Minos, marchou agora. E agora eu solo, pero sempre o humor como vía de escape, os problemas. Joder, pois ao final, quen así que consigue, non? E ti pois estás conseguindo un pouco tamén vivir do que vistes que se che daba ben, non? Do que viviestes onde te podías expresar de forma auténtica. E non sei se podemos mellor ver algún vídeo daqueles primeiros anos, non? Con Pachi, tío. Vamos allá. Tomate. Huevo. Comín ese chaval. ¿Vino blanco? No vino. Qué cabrón, siempre falta. ¿Perejil? ¿Qué te pasó? ¡Me pegaron en la calle! ¿Y no te vengaste? ¡Hombre, si no me vengo, me mato! É que para min eses dous sempre foron os millóns. E agora tamén, bueno, ti xa desde moi xoven sempre estuvestes botando unha man no bar de teu tío, non? Sí, sempre. Que culpa ten o estar tras da barra de recopilar chistes e demais? Porque a mí te me de contado algún pajariño. Teu pai. Claro. De enseñarlle algún Vine destes e dixir meu pai, hostia, pero si ase contei eu. Sí, tal cual. Sí, o don que teño para min, que sempre dixo, é que eu teño un disco duro, tío, de chistes. Eu todos os que me contaron desde que tiña 4 anos están aquí, almacenados. Igual non sei que eu sei, a veces acórdaseme un tema, pois é este chiste. Eu creo que chupei todos os chistes que me contaron e agora, pois, estou non soltando. Pero sí que no bar, joder, teu pai era un deles que me contaba chistes. Joder, un bar en Muros, eso é un... É unha universidade, tío. Como se é unha esponxa, como son eu para os chistes. Eso é o mellor sitio que pode estar. É verdad que sempre, claro, como eu contaba chistes, veña, cando non había xente, había un cliente, chiste, e ao final xa cobraba por contar chistes daquela. Sí, en propinas. Sí, señor. Aí é onde vistes que había negocio, pero non? sí, a verdad que aí aprendín moito tamén.
Pero hai xente moi boa, claro, que eu sempre dixo, eu porque me gravo e ao final pues, saleu ben e funcionou, pero hai xente en muros, xa non hai que ir con moitísimo máis talento que min, para o humor, para todo, e que porque nunca lle dou por que lle un móvil e gravarse, senón era de ouro ahora mismo, Iso é verdad. Sí, eso pode ser. Tamén te iba a preguntar, falabas antes un pouco tamén do tema do Land Rover, non? Que foron aí... eu acórdame da audición un pouco, non? Daquel vídeo. Podes nos contar un pouco como se frajou todo eso, non? Estaba... Se foi todo unha mentira. Por eso, non? Porque había unha especie de casting, non? Como era aquel? Claro, que o rollo foi ese. A nós chamaronnos do Land Rover. Sí. Que querían contratarnos para facer unha sección e tal, pero que a forma de entrar era como sabotear un casting, que había un casting para buscar humoristas, nós sabíamos que íbamos contratados, pero teníamos que ir ali, sabotear o casting, insultar a Roberto, hasta eu lle peguei unha colleja, tirarlle a botella de agua, era na Plaza Roja. E claro, nos chegamos ali, fixemos a movida, e como fixeron tan mal e pintaron tan bueno, pois contratados. Que pasa, tío? Todo o público contra nosa, sabes? Claro. Os guionistas non... normales, non sei que... Os guionistas non estuveron moi... Claro. Eu que facía? Eu collía a salida de cada... Empezamos en la Robe, o primeiro programa, eu salía e miraba Twitter. Polla pachi culo en Twitter, mi mati. Claro. Eso era odio puro. Subnormales, aquí por arriba, e nos coñen, non sei que... Eu con ganas de dicirlle a xente, foron eles, sabes? Mandaronme eles. Eu levaba fatal. Ainda día hoxe levo fatal o hate, sabes? Claro, eu dixía, mira, eu non valo para isto, eu paso, eu non estou aquí para que me insulten, sabes? No, porque tal, insulta casi ninguén, non sei que, dixeme Roberto. E ao final marchamos, que tamén tuvo que un pouco co tema da sareu a rehabilitación, pero eu creo que tamén acajaron. E aparte nós facíamos o humor en castellano, xa xente igual o mismo. Estes ainda por arriba que nas súas redes falan en castellano, metes aquí na galleja, non sei que, tal. Era todo odio, sabes? Non había nada, non había un comentario de que me rin con este, sabes? Entón, eu pasaba mal. Eu estaba estudiando en Coruña, era como... De verdad, tío, tengo necesidade de ir a Santiago para poñerme aí diante de todo o mundo, que me insulte todo o mundo. Pois non, que lle empólogo. Entón... Aí quedou como anécdota. O que pudo ser, ofreceronme quedar a min solo, sin Pachi, para o sketch e tal, con Touriñán e con Eva nese momento. Pero, obvio, se fun con Pachi tampouco iba a ser por de querer deixar eu. Pachi, marcha que ao final quedou... No. Entonces, pois, aí quedou como anécdota. Pero foi unha experiencia tamén entre bastidores, supoño, non tamén? O rollo da televisión, como vivistes eso, non? Que rollo se vive dentro dun programa de TV? Descubrín que son un acojonado, sabes, diante das cámaras, eu... Pásame agora, eu antes facía monólogos e tal, incluso para o Castelo Rock, e un día doume un medo escénico, así doume que me escapei ali na pescadería, e quedoume ese trauma, tío, e agora a min ponme diante dunha cámara ou... Aquí, porque estamos no pueblo, sabes, máis en unha entrevista, pero se tuviera que contar chistes ou facer aquí un tipo monólogo, non serei capaz. Estaría acojonado. Xa. Collín, dime conta de que teño máis medo escénico do que pensaba. Que a televisión é todo mentira, tamén. Sí, claro, esa é outra. De feito, iba a preguntar ahora. Péchase as portas a... Si volver a salir unha oportunidade así... Xa non dixo no Land Rover, non? Con calquera programa. No Land Rover estuve aí 2 semanas. Estuvestes? Estuve presentando o anuncio de Gadis, porque son a voz de anuncio de Gadis este ano con Galloso. Estuve no Land Rover e no Luar. Sin máis. Non tuve ese medo que tiña aquela vez, pero non é unha cousa que... A ver, non podes pechar portas porque nunca sabes, non? Pero non é... A televisión non é un mundo que me chame especialmente. Chame máis os cines e cadra, o día mañán tema cine, eso sí, pero televisión, programas de humor, eso. Iso tan ficticio, a ver, en Torrente 6 contaremos contigo. Sí, en Torrente 6 estaría guai. E mi peseta de whisky. Sí, ese molaría. Faz de fillo ou de neto de Cañita Brava e listo. Formatos teñabondos, Formatos teñabondos, aí non había fallo. Pero sí que a tele... Sin máis. Vexo todo tan... Sabes, como... ficticio, sabes, tan irreal, como que estás buscando solo chegar a xente porque tes un método, tes a teoría, sabes como chegar a xente a teoría, pero non se vive esa espontaneidade, sabes? Xa. Entón, ti a espontaneidade onde a mostrase nos vídeos e sobre todo esa volta que fixestes despois de anos sin publicar vídeos o rollo dos Vines e demais, foi un pouco con Minus, non? Con Minúsculo, que estuvamos aí un pouco con el. Quería tamén que nos contaras, non? Como chegaste a ese punto de dicir
Minos, vamos facer un par de vídeos ou dixochola a ti ou como se vos ocurriu? Acórdome perfectamente do día, tío. Era un domingo, Mino estaba borracho perdido, mediodía, de tomar os viños. Estábamos no paseo aí da Virxe. Non sei por qué, graveime contándolle chistes. El partíase o cu e subinos a historias de Instagram. E a xente foi como, buah, jajaja, tal. Empezamos a subir. A semana seguinte quedamos a parir os viños para gravar. E foi como que xente lle moloulle, cando nos contas xa tiñamos o dúo minúsculo. Sí, mas foi un par de semanas xa viralizado, xa non só entre a xente de Muros, non? Que todo o mundo pois sabíades que lle iba a facer gracia e demais, senón que chegou a moitísimos lados. Non sei se, Jesús, podemos poñer aí, por exemplo, algún dos vídeos. Julo, joder, non podes estar todos os putos días igual, tío. Fomos outro día ao Burger King, igual. Fomos ao velorio do teu pai e estabas igual, tío. Eu só te pido unha cousa, tío. Pídecho, por favor, que te aclares, É que aparte foi a época máis hardcore, non? Fixestes cousas en plan... Xa non... Todo o mundo flipaba cos vídeos de tirarte ao mar e demais. A mí eso non me parece nada. Hai xente que... Tiras ao mar e parece como... Mima, tiras ao mar. Eso non é nada. Porque teste tirado de cabeza no barro, no medio do monte, cousas así, sabes? Dúo minúsculo é o, sin duda, o mellor que fixen hasta ahora eu en redes sociales. É onde o mellor o pasei e ao final, claro, ao final Minos eu somos mellores amigos e outro rollo. Solo que Minos, o que menos lle gustaba de gravar era subir os vídeos, en plan que a xente conocera. Claro. Eu acordo-me estar no Carumas e vir un chaval, unha foto, tal, que unha foto, te que me sentia normal, déxame ver un cobalibro tranquilo. Pero ti, e o chaval flipando, eu Minos, joder, estás con os polos vídeos. Polo cu, chaval, con nada, veis tranquilo, sabes? Claro. Sí, a ver, eso entendo que é difícil, non? Porque de feito ainda che topeiche en Coruña e atrás, creo que foi nas festas de... Bueno, creo que foi no noroeste, no festival, non? E topeiche por ali e xusto che topei nun momento no que tiñas a 3 ou 4 que che viña detrás, non sei se me vistes e foi como... Bueno, vin alguén conocido, teño onde refugiarme durante 30 segundos, porque debe ser complicado andar pola calle hoxe en día ca repercusión que tes. É unha loca, é bonito, que a mí encántame, non me vou queixar. Solo que sí que é verdad que hai momentos puntuales, por exemplo, cando vou a Riazor, que cando máis fotos me piden, a veces quero entrar sempre tarde, sabes? Sempre tarde os partidos, e teño que ir antes, ou outro día puxen a capucha, tío, e xa ven vai flipado el champe que pone la capucha ya para que non lo conozcan, sabes? Eu quero entrar no campo de fútbol, sabes? Non é que non me molesta que me pidan fotos, todo o contrario. É que se non levache facer 200 metros media hora. Ou con miña moza, queremos ir ao cine un día aí na Semana Santa e non chegamos ao cine. E a miña moza a darlle móviles, fotos, e aparte que a persoa que está contigo como que a ningunean, sabes? Como que miña moza, que para min igual é as persoas máis importantes, pois para eles é a que aguanta a cámara. Entón, claro, miña moza con 4 móviles. En horizontal, non en vertical, por favor. E colla miña moza, e mira, todo polo cu, sabes? E marchamos, enfadouse ela, marchamos, porque claro, eu sí que me expoño a eso, pero os que veñen comigo igual non están tan acostumbrados. E hai momentos moi puntuales, pero eu creo que sería moito peor ir por aí e que non me conocera ninguén. Se estou facendo isto, teño tantos seguidores, e vou por aí e ninguén me conoce, e dixo, hostia, pois, igual, sabes? A ver, é parte do que me expoño. E jamás lle dixen que non a ninguén nunha foto, nin lle direi que non por unha foto é falta, joder, hai que tampouco hai que ser soberbio, sabes? É do que vivo, ao fin e ao cabo. E agora quería che facer unha pregunta a través, bueno, unha pregunta que me fixo alguén para transmitirche. Alguén que non está aquí, que normalmente está aquí e sempre fala bastante, suele ser o que máis fala. Xa moitos xa saben de quen falo. E que me pregunta se non vai recibir a súa porcentaje por ser o teu descubridor. Germán, non? É que é verdad que eu a primeira obra audiovisual que fixen na miña vida foi o videoclip de Trapos Sucios, que supoño que poñeredes, non? Sí, un cachiño poñéramos, sí, poñéramos. Que sí, porque que sí. sempre tuvestes esa conexión... Villa buscar a cama, tío. Quedé a dormir. Quedaras a dormir? Sí. Hostia. Pero non, estuvo moi ben ese día. Foi a primeira vez que salí en internet, creo. É que sempre tuvestes unha conexión aí tamén ca música, non? Ao final, en Muros e tendo Castelo Rock e demais... ¿Qué vas a hacer cuando los años pasen? Bueno, podemos seguir falando mentras hai problemas técnicos. Se preparan aí. E máis, eu sempre tuve curiosidade por unha cosa. Sempre hai moitos vídeos nos que sempre tes camisetas dos grupos de Muros e demais. Eso agradecese moito,
E pajeinas todas, E pagastelas todas indo por riba? Joder. A esta altura que moita xente me di, que regalaron xa para poñer? No, eu, que sempre que de rapa, nesta leiva e tal, que expuxen, É dicir, chega unha marca de roupa calquera, pagache unha pasta para que poñas a súa roupa e que fagas a publicidade e tal, e os grupos de muros e nin che regalan a camiseta, joder. No, pero mellor así, ame, que hai que dar unha man. Pero sí que sempre me gusta poñer así... joder, agora teño camiseta posta do Flores Rock, do barrio de Flores de Coruña. Sí. Esa regalaron, Bueno. Si non, non pagabas tampouco. ¿Qué vas a hacer cuando los años pasen? La piel se arrugue, tus manos se cansen. Cuando el tiempo te persiga a todas partes. Así que vamos, ven, levántate. Que si hay una salida yo la buscaré. Quemando el deseo del ayer. Esta noche nos guían las estrellas. No hay destino, solo continuar. Y el ambiente pide más y más. Ruido de gente, no puedes parar. El final se acerca. ¿Dónde está aquel sueño loco, color libertad? Lleno de problemas, inseguridad. Tu tiempo se agota, hay que espabilar. Siento que el tiempo llega a su fin. Deja que la muerte haga su labor. Si tienes un sueño, no lo rompas por nadie. Bueno, pois esa foi a túa primeira aparición, non? Sí, tío. Manda carallo, fixastese un medio maratón aquel día. 100 kilómetros, Si correr agora como corría aí tamén. Igual non estaba así, pero bueno. Tamén che dixo, é pouco creíble, porque eu non me ia a Alberto pejarlle, a Alberto non lle me pejar a ninguén na súa puta vida. E aparte de ser Alberto que me peja, si te fijas nas trayectorias non cadran. No, claro, Vas no claro. instituto, vas correndo da bici para aquí, estás no muelle de muros. No, pero... Aí revelome, porque acabou o videoclip e non mato. Sí, pero revelaste, pero tampouco non moito. Bótase un berro, non, tampouco non. E non se ve Que se sei. están. É menos mal que non está Guillermo de Lariño contigo, que senón sí que non se metían contigo. Xa che dije, xa. Aí Bueno. apoio aí a cara da... Mira, aí é onde descubrí que son actor, na cara que vai salir agora. Porque Juapo nunca foi un mes. Aí estás, aí pero... estás. Sí, señor. Pero Joder. estuvo guai, foi unha experiencia... Que foi a primeira, a final, que... Sí, porque foi antes dos Vines e todo, non? Germán sempre mo di... que foi o meu descubrimento. De feito, fixe un amajo de empezar en Twitch, aí atrás. E empecéi... O Twitch foi con casi de trapos sucios por detrás, de fondo. E xusto entrou ele, non sei como hostia entrou Germán no Twitch, tío. Sí, no tendo porque de algunha entrevista mellor que nos teñen feito Pero a sí. Denise e máis a min, sí que Sí. ao final meteuse no rollo, sí. Sí, señor, e máis, ao final é curioso que moitos anos despois volvestes a salir nun videoclip. O que pasa é que non tes tanto protagonismo, sabes? É como... Debería salir máis tempo. Está moi flipaos este. Por eso, tío. Salen demasiado tempo a eles. Querían chupar cámara a eles, tío. Aí foi de renjanche, se non facíamos el 30 polo carallo. Aí quedouche bastante ben, ademais, Ademais, eso tamén foi unha toma, non había... Sí, aí toma única. Aí era como saldrá como salga. Pero tirar no mar son experto xa. Sí, eso sí. Porque nunca pegaban tantas cámaras para tirar no mar, sabes? Pero nunca fixeras unha voltareta tirando a tomar? No, creo que no. Foi a primeira voltereta. Joder. Saluche ben, Teñen que estar agradecidos tamén os de Rapas. Tamén había frío. Creo que gravouse que en decembro, creo que foi xusto hai un ano, non? Mais ou menos. Foi agora iguano, sí. Vaya frío. Eu viña de Esteiro. Vaya frío, non? Viña de Esteiro de cerrar os locales de Esteiro. Fun de renjanche. Logo espabilastes, non collestes unha... No. Pero bueno, facía frío, Despois cuidado, Só que aí xa tiñas un equipo. Tiñas un con unha toalla, outro con un secador, outro... Xa era outro rollo, non é como... Unha vez eu tirei... Tratanche mellor que no Land Eu vin Rover. andando, desde Muros hasta a Virxe que vi miña nai, andando pingando. Un día así de inverno tamén. Non tiña tantos medios, Claro, non pensarán neso. Moitos vídeos tú lo que pasar mal, porque Sí, non no. non todos os que tirastes ao mar os grabastes en agosto ou en julio, No. Mas cando máis vende, cando peor tempo fai. Canto máis dólar, mellor. Bueno, Sí. a ver se vemos un cachiño entón aí. Lo de Rapans. Como te tires.
de sentir, no sé, xa levo demasiado tempo en visto, cambiei de planes, non nos rendimos. Eu sigo master waiting for you. Na luna eras menos complicada, con tu temas para ler, porque ti non querías bajar entrada. Eu sigo master waiting for you. Na luna eras menos complicada, con tu temas para leer, porque toda esta música está inventada. Bueno, foi un bo planchazo, No momento non te enterastes, Non me pero... enterei tanto, ahora visto así. Joder, que sí que No, quedou no, guai. O que pasa é que eso, a mí dame pena que non saliras máis, porque que se supón que eras o novio, non? Non sei nin eu. É que había unha novia e ti estabas ali de Eu sei con que ela, tiraste o mar... Iba detrás da caixa, cando... No, porque o novio non era, porque iba detrás da caixa, no... Pero non sale en ningún lado, non sei. Estuve todo o día grabando. Eras o padriño que quería protagonismo aquel día ou... Estuve todo o día grabando, gratis, que a mí igual costa moito facer cousas gratis, Costa, ahora cada vez costa máis, Nin o videoclip de Trapos Sucios foi gratis, imagínate. Joder, tío, ahora enterme cobra máis que min os cabróns, tío. Faja yo videoclip gratis. Ai, máis que ti non creo, Bueno, E depois bueno. tamén... Sempre, aquí falamos moito de música, non? É a primeira vez que falamos un pouco de outras cousas, entón quero falar un poquinho máis de música e preguntarte Sí, claro, tamén sobre un pouco o Castelo Rock, non? Que ao final é a conexión que tuvemos máis ou menos toda a xente de Muros desde pequenos ca música e como vivistes ti todos eses anos de festivales e demais, ainda que non sexa mellor os estilos de música que escoitas, non? Porque eu sei que eres máis fan de Dani Martín, por exemplo, pero... Sí, non de nadie, que eu coa música, falaba antes con Jesús, son unha persona que ca música justame todo, non me gusta nada, sabes? Como que non son fan de nada, a min poño no coche, podo estar escoitando Joaquín Sabina, Dani Strais ou Cañita Brava, sabes? Non teño filtro. Ai, os Pero sí que, Dani a ver, Strais nunca che escoitei pero eu- imitalos, Eu fui un directivo do Castelo Rock, Ti estás na directiva do Castelo Rock? Sí. De feito, acabei con Estrella Galicia no Castelo Rock, creo que fui eu. Ah, fos de... Que cabróns. Sí, pero, a ver, é o que diste. Eu non sou unha persona que sea super fan da música en general, porque non teño un perfil musical, sabes? De dicir, pois eu justo máis este estilo. Justo me escoitar música, porque a música ao final é parte da vida en general, xa non é... pero o Castelo Rock sí que eu acordo de dir, eu creo que prácticamente a todos. Ao final é algo que nos une ao pueblo, ves a todos os chavales, todas as generacións que pasaron, pois, botando a man, eu sempre... Da miña forma, sempre... Os monólogos que fixen sempre foi para o Castelo Foi con Rock. eles, sí. Que foi con Robert Bodegas, cando foi con Carlos Blanco, cando... E medio fixen gincanas cos chavales tamén. Sempre que podía botar unha man de alguma maneira, pois botaba, non? Pero... Metíme na directiva e aí descubrín... O que hai detrás, sabes? Que diste, mima, chaval. Ahora non me meto en un berenjenal deses, tío. Por isso ten moitísimo mérito que fan... Todos os que entraron, do primeiro ao último, son unha barbaridade, tío. Vamos darlle un aplauso a toda a xente, Sí. porque ao final temos a moita xente que estivo aquí e ali. Eso é unha locura, tío. Eso é unha barbaridade, o traballo que hai, e ao final non se gana un peso. Non é que non se gana un peso, é que a xente que está aí perde cartos por Sí. estar aí. Porque ao final, entre que jasoi, entre unha cousa... Bueno, sabo. E iso... perden cartos, sabes? Ao final é sin ánimo de lucro, tal. Que é unha cousa que eu non entendo moi ben. Eso de que este mal visto como ganar cartos con eso, sabes? É como, no, é sin ánimo de lucro. Dilo como, guau, ten que ser sin ánimo de lucro. Por qué, tío? Porque ti faz algo que genera no pueblo e tal, porque non podes facer como unha empresa, sabes, con eso. Sí, eu Cantos festivales hai por aí que, joder, a gente vive deso. É verdade, pero ao final é por manter unha serie de principios, non? Ao final que non sexa non buscar beneficio. Ao Pois eu final... non estou de acordo con eso, tío. Bueno, Sí, sí, claro, eso empleados, tamén, se llama claro. asociación en tal. Sí, eso é verdade, non? Que sí que fai moita xente, non? Por exemplo, no Castelo sempre foron voluntarios todo o mundo, non? Pois para outros festivales que mellor non fan. Temos esa costumbre agora, bueno, agora cada vez menos, pero de como si ganas cartas con algo está mal, sabes? Voume lucrar, estás lucrando, é que? Pero está facendo un traballo igual, sabes? Non vexo tan negativo lucrarse por algo.
de que estás facendo un traballo, que hai moitísimo cheo detrás, pero igual, o que digan, que igual a asociación como tal non ter ese lucro, pero a xente que está traballando, pois, pode ter uns... Bueno, eu refiro a cobrar por un traballo. Sí, bueno, lucrarme quería referirme a jalar cartos con él, sabes? Non lucrarse a nivel como palabra negativa, porque lucrarse parece que está mal vista a palabra, ¿no? Pero é cobrar cartos por eso, o que me refiero. No, además está claro, ao final está mal visto mellor no mundo artístico, en general, non? Está mal cobrar. Porque o mellor ti tamén o ves, non? Un rollo como cobras por facer estes vídeos, estes chistes. Joder, eso ten un traballo detrás. Eu nunca cobrei por nada. Facía por aí, nunca cobrei por nada. Iba a dar charlas aos colegios de ludopatía e tal, e nunca cobrei por nada. Hasta me daban sobres así, nunca os aceptei. Despois entrei, me caí en unha asociación que foi que me retei, que está dando as mesmas charlas, tal, e cobrando X pasta. Eso, é dicir, sabes o que che dixo? Non é que este mal. O da asociación foi o que me dixo. É que non está mal, non, sabes, cobrar por eso. Ao final, é hora que vivo desto, de facer humor e tal, se non cobro por nada, pois non viviría desto. E ao final, que o de jalar cartos por un traballo que hai detrás ou polo que faz, tampouco ten que ser tan mal visto como se pode ver a priori, sabes? Sí, señor. E máis, ahora vamos a falar un pouco tamén, un pouco máis a fondo deso, porque eu, para empezar, quería che preguntar cal é a diferencia entre Santi, ti na túa casa, e Champi? Hai moita diferencia entre o personaje e a persona, ao final están moi interconectados, bebes moito de como eres ti realmente para mostralo despois cando estás diante dunha cámara para gravar un vídeo ou que sexa? Ou como se leva eso? Onde están os límites? Cada vez diferenciase máis. Porque ao principio eu creo que Champi é unha parte de Santi, pero como se está profesionalizando tanto e tal, teño que diferenciar un pouco o personaje, sobre todo cando vou pola calle, falo ca xente, ou estou aquí mismo, aquí ten que estar Santi máis que Champi, sabes, para que a xente conoce a persona e tal. Pero eu trato moito, vou a psicóloga, dixeno antes, unha vez a semana, porque estou tratando de cuidar moito a cabeza, que o máis medo lle teño, e sí que é verdad que agora intento diferenciar moito máis a Champi de Santi. De feito, penso que o personaje... Bueno, porque agora, en Champi Muros hai como xa varios personajes. Teño un personaje que chama Bombonas, hai outro ahora que non sei como lle chaman, pero que fajo seguidora, que ten unha voz diferente. E Champi Muros cada vez diferencia máis de Santi por o ben de Santi. Moi ben, eso está moi ben, eu creo que... Pero sí. Eu creo que é un grande logro, non? Dar ese paso tamén de intentar coidarse, non? Que moitas veces son temas que sempre foron moi tabús, gracias a Dios a nosa generación xa está falando moito máis esas cousas, é importante, non? Pois tanto a xente común ou a xente máis común como a xente que ten pois un perfil máis público como no teu caso. E mira, por exemplo, a min chamou a atención outro día que subistes un vídeo no que criticabas que se involucrara a nenas e a nenos nos sorteos da lotería de Nadal. Eu, sinceramente, eu que non aposto nin ando nada nese mundo, sorprendeme moitísimo porque nunca o pensara, ti. Nunca pensara. Dixo moitísima xente, tío. Foi como, hostia, tío. É como, témolo tan asumido, tan asentado. E ti, sin embargo, pois sí que o criticaste, quería che pedir ahora pois, que faláramos un pouco tamén do tema do ludopatía, porque como dixías antes, ti tamén estuvestes involucrado xa non só con charlas, sino nunha asociación, estuvestes metido tamén en, pois eso, en asociacións que loitaban un pouco contra os microcréditos abusivos, cousas polo estilo. Aí tamén se ve un pouco como Champi non está separado de Santi completamente. Sempre tes ese compromiso, non? Sí, eso creo que debo yo ao mundo, sabes? Canto máis vos teña, pois máis vou falar sobre o tema algo que me tocou vivir, por desgracia, en primeira persona, e sufrino eu nas miñas carnes, pero que é unha locura. E ao final, como falei outro día que falas das loterías e apuestas, eso é máis, para mí parece moito máis grave porque xa é público, sabes? Sí. É do Estado. Entonces que o sorteo máis importante do ano, que é o da Navidad, onde todo o mundo gasta moitísimos cartos, bueno, todo o mundo non, pero xa me entendes, moitísima xente gasta moitos cartos para que xe toque o Rentejo, porque xogas polo Rentejo, non xogas aí para que xe toque o premio gordo, sabes? En que acabou en 6? Teño 6, vou cobrar 20 euros. Pois, meter a nenos menores de edad cantando os premios, despois o sorteo do neno, que tamén o cantan nenos, e despois estásme comentando de que hai que luchar contra a ludopatía porque hai un repunte entre os menores e tal, pois, se ti como Estado non estás facendo nada
para evitar que os menores se expoñan a un sorteo público onde está toda España vendoche co seu boleto na man, pois mal vamos. Despois sí que é verdad que últimamente fixose regulación en tema de publicidade e tal. Hostia, non quedaba outra, tío. Non sería suficiente, non, pero... Non quedaba, era unha locura, joder, os menores que entran nas casas de apostas ainda a día de hoxe, nos salos de xogo sobre todo, é unha locura, non piden DNIs en ningún lado. Despois vías anuncios de que si os xogadores do Madrid, que si o rapero de turno, que si Poker Stars, que si Codere. A ver, había que frenalo, pero ainda así... É que ainda así tamén sigue habendo... Sigue latente, sigue habendo xente que é creadora de contido como a ti, que sigue tamén falando abertamente de apostar, de criptomonedas, de máis. Eu ainda outro día veise... Non quero facer ningún tipo de comparación, pero o Dani Barcelona pintando a mona tamén no rollo da, claro, no rollo da lotería de Navidad. Ao final, normalízase tanto que a xente que consume máis ese contido, que suele ser xente pois, máis xoven que a nós, en moitos casos menores de idade, tamén ao final acaban tirando por aí e apostando, non? Moitísimos cartos movense aí, de feito chavales que ves de 18 anos con moitísimos seguidores facendo, sobre todo o tema dos tipsters, xente que che axuda a apostar. A min ofreceronme por 3, tiña a mitad de seguidores que tiña agora, ofreceronme por 3 historias que se borran a 24 horas 12.000 euros. Ponte no lugar de un chaval, claro, se non estás concienciado co tema, claro, e tal, pois é que moita xente pasa polo aro, non? Que hasta entendible moitas veces que un chaval imagínate por un anuncio que che poden pagar, xa non quero nin pensalo, pero son moitos cartos. Entón, o tema, eu creo que aquí a clave está na prevención, en desde pequenos concienciar a xente dos problemas que pode acarrear isto. Porque como ves que estás con 30 anos xe veñen, douche 40.000 euros se subes un anuncio de Codere, en polo gus, claro que subo, sabes? Se non estás concienciado, sabes de que vai o tema, os problemas que acarrea, pois... É que, de feito, ti tes criticado abertamente a xente poderosa, a xente famosa, que non tiña necesidade ninguna de facer aqueles anuncios de anunciar eso, non? Falábamos antes aquí fora. Falábamos de Carlos Sobera e cosas polo estilo. José Coronado... Sí, sobre todo de Arcano tamén, non? Que fora a quen... Arcano... Quen se fixera eco un pouco, non? Arcano fora hostia porque fixeron unha canción en contra das casas de apuestas e aos poucos meses fixeron un anuncio con Codere, sabes? Eso xa é como... A ver. Eso é claudicar, pero... Claro. Eso é venderte total, sabes? Pero bueno. De feito, tiñas unha canción na que mencionabas, non? Sí, canción non, fixeron unhas rimas, dijo. Cando eu estaba na rehabilitación, que era en contra da ludopatía un pouco, e nombraban todos os personajes estes. Ainda me acordo, ainda voulle dar, Non é un rap porque son rimas, sabes? Porque non tenía música ni nada. Pero diga así. Te venden el diablo como un ramo de flores, publicidad abusiva dedicada a los menores. No puede ser tan malo si lo anuncian jugadores. Arcano estaba en contra y compraron sus valores. Vendí mi vida al azar, dejando mi mundo roto. Apostar mi día a día, las cuotas eran mi foco. Para comprar la gasolina tuve que vender la moto. Hasta pensé en el suicidio, pero se pagaba poco. Gran parte de la sociedad desconoce el sufrimiento, sudores, malestar, horas en cama despierto. Dicen que apostar es humano, pero todo eso no es cierto. Si ganas apostando, eso es suerte, no es talento. Crecen ambas obreros, ¿ese es el mundo que quieres? Se lucran de los adictos y te voy a decir quiénes. Vengo en Luke y a William Hill y el puto grupo Codere. Otro que lleva un buen cacho es el Florentino Pérez. Paremos esta lacra, la gente ya está cansada de ver a Carlos Sobera y los anuncios con su cara. Le digo a Coronado, los yogures funcionaban. Ahora ya anuncias apuestas, sí que es buena la cagada. Si necesitas ayuda, pídela y no tengas miedo. No es vergüenza, es un orgullo poder enfrentarte a ello. Seguro que tus amigos te están echando de menos. Y recuerda, cuando apuestes, que tu vida no es un juego. No pensé que fuera a hacer esto, Eso fue de cerveza, Sí que tes memoria, cabrón, joder. Sí, había tiempo que na cantaba, Que pasada, tío. Eu creo que me saltei un cacho, pero bueno, para a idea transmitida ben, non? E despois, supoño que tamén é no tema de rehabilitación da ludopatía, que sería moi importante tamén a figura da familia en xeral, non? E de feito, sempre estiveron moi involucrados tamén en todo o que faz, a creación de contido. Sí. Vemos a túa nai salir en vídeos moito, o teu pai tamén no vídeo do toque, que teño que dicir que é o meu favorito, pero sin duda. De feito, creo que non o podemos poñer porque non fallou no seu archivo, non, G? Pero algún con súa nai sí que temos, non? A ver, sí, pero o do toque creo que non... Yo cuando llegué el coche estaba abajo. Y esto subiendo la cruz puedo llevar yo mi coche, no tienes que llevar nada. Aparte de eso, yo tengo más de 80.000 seguidores, yo soy Champimuros, chaval. ¿Cómo si eres paquirrín? Yo soy Champimuros. Y aparte que eres un incompetente que me pegaste un toque en el otro lado.
Le pegaste un toque en el otro lado. Todos lo mismo, el toque ya lo tenía. No, no lo tenía. Y lo va a ver todo el mundo. Y te voy a subir a las redes sociales. Aquí está el toque, mira. É que a mí este pareceme brutal, pero sobre todo polo o rollo que ten que estea teu pai, sabes? Porque teu pai é un cachondo que flipas Como tamén. seres paquirrín. De feito, estuve fijando en TikTok, en Instagram outro día, mira, en TikTok hai comentarios de yo no entiendo cómo el de la grúa se prestó para hacer esto. Pois se eu ponte guapo que teño un viral. Mima, e máis en Instagram. Atención, Ahora non me acordo tenemos, xusto. como sabéis, a una de las mayores narcotraficantes de nuestro país preparando, pienso, su siguiente golpe. Vamos a entrar a ver qué está haciendo. ¡Ojo que la estamos pillando con la... Está enfermo, pero non pode estudiar ni siquiera aquí na casa. ¡Qué Xa agresividad! bebo eu da casa por non botarse pola ventana. ¡Qué agresividad tiene! Vamos a ver qué estaba preparando. Drogodependencias, y aquí está la clave: alucinógenos, cannabis y drogas de diseño. ¿De qué estamos hablando? É que ao final mola moitísimo porque sobre todo non sabemos, non, que son teus pais Xa, mola. E sí que mola mogollón, tío. Préstanse, e máis están actuando, que é o Sí, mellor. sí, actúa moi ben. Que fingir un susto non é tan fácil. É que non parece, tío. Quero dicir, é máis moita xente, joder, eu recordo comentarios en Instagram cando subiras o do toque, que había peña que non debeu acabar de ver o vídeo, Moitísimo. que non veu o último segundo do vídeo que cortou antes, E que que eres estaba, tú? Xa vimos seguidores. ¿Quién te crees tú? Non sei que, el pobre hombre aí trabajando e tú, non sei que. Claro, non viron o final, tío. E meu pai comentando, son seu pai. Non insultedes o rapaz. Sí, señor, pues eso mola. Al final tamén demostra un pouco de autenticidade que sempre tuveste, non? De ter a familia sempre de man e tes a tua irmán tamén en moitos vídeos, non? No, a verdad que sí, en ese sentido sempre me apoyaron e sempre estuveron aí, sabes? E tamén como que falamos, cando foi o da ludopatía, que para mí foi unha etapa máis oscura, entre comillas, da miña vida, porque ao final, si cadra, agora estou onde estou e son quen son, gracias a vivir tamén un pouco nesa oscuridade, non? Pero sí que mola tamén que eles estén vivindo isto ahora. Non só eu, porque ao final, sobre todo co tema da ludopatía, eu creo que cando eu estou rehabilitándome, eu cando non xojo, ou que eu estou ben, eu sei que estou ben, pero a familia sempre está ca mosca detrás da orella, tío, estará ben, estará xojando, estará facendo... Entón, é como... Eles pasan o peor, aínda que ti. Entón, que agora estén tamén disfrutando isto, pois tamén mola, sabes? Creo que merecíamos todos un pouco, así que... Sí, sin duda, un aplauso para Santi, home. Moitos aplausos xa, eso me vou emocionar. Bueno, ahora xa falamos un pouco da traxectoria e demais. Quería falar tamén un pouco máis da actualidade, non? Do tipo de vídeos que estás facendo un pouco ahora. E primeiro quería che preguntar, porque eu non vexo tanta diferencia, sin embargo, pasaron moitos anos, tío, e polo medio non houbo nada, en realidad. Que diferencia hai dos Vines aqueles ao TikTok de hoxe en día? Que sobre todo en canto a repercusión ca xente e demais, porque ao final foron plataformas que o que buscaban era eso, dar algo moi rápido, moi conciso. Sigue sendo prácticamente o mismo, home, como moita diferencia porque hai como máis tempo, nos TikToks hai tiempos máis largos, se Vine era 6 segundos, pero sí que é verdad que o que noto ahora no meu contido incluso, que o que volve ahora a vender máis e a ter máis repercusión é os vídeos máis cortos. E agora a xente... E de feito, o que noto eu que é increíble é que eu subo un vídeo que subín hai un mes e casi ninguén me di este repetido, tío. A xente xa como que... O contido tan instantáneo que non te acordas. Reírse, pasar horas, reírse e tal... Mira, e listo. E despois olvidar, sabes? A xente quere ese momento de ver as redes para... A máis que ahora cos algoritmos xa saben o que che gusta, sabes? Que son unha locura. Ti ponxe vídeos que che molan, estás esa media hora ou esa, depende do tempo antes de dormir, media hora con suerte. Depende tal vez os vídeos e olvidaste, tío. Entonces a xente quere eso, quere reírse rápido, desconectar do mundo, porque ao final cando estás no TikTok ou no Instagram estás desconectando da túa realidade tamén, non? Estás que sirve un pouco como terapia de desconexión da vida, só que a veces non é moi boa a terapia, pero claro, convírtese en algo negativo tamén. Sí, sí. Convírtese enganchaste tanto que ao final
cando a vida real é cando te estás desconectando do TikTok. Entón hai que buscar esa... Poñer unha pesa e a ver que... Se poñería un límite a TikTok de 5 minutos. Ves, 5 minutos de TikToks, que che dá para ver 80... Non se me dicir a palabra dixen, sabes? Mola eso. No, pero sí que é verdad que é un arma de doble filo. As redes sociales é o mellor que nos pudo pasar e o peor que nos pudo pasar. Entonces, é como as utilices, pero creo que ahora mismo están sendo máis negativas que positivas. Sí, igual, sobre todo... para moita xente está creando moitas adiccións, non? Estamos falando dunha nova pandemia tamén e... No, tal cual, tal cual. Aí, tirando pés contra o meu tellado, é dicir que creo que se está indo un pouco das mans. O tema das redes, do uso da... Eu outro día mirei o... que non sabía que se podía mirar no iPhone o uso a media diaria de semana, 8 horas 50 minutos. O día? De media diaria. Eu durmo 10 horas, Hasta non me parece moito, porque... Sí, eu teño para traballar, pero... Por eso mismo. Pero, por exemplo, miña fillada que ten 14, 15 anos, tiña mismo 8 horas 50 minutos. Claro. O chaval de 14 anos. É unha barbaridade. 9 horas ao día de máis que falado. Eu durmo ben e moito, Non son dos que durmo 4 horas e levanto. Non, eu durmo 10 horas ao día. E se uso 9 o móvil... E aparte que son intercaladas, sabes? Non estás con móvil esas 9 horas e despois as outras telas libres. Estás como... Desme hora por aquí non usei o móvil porque non me queda outra. Claro, se non collelo, sí. Eu tamén estou usando porque... Aquí vai baixando a media. Necesito outro guión, pero bueno. Baixando a media, gracias a vos. A mí hai unha cosa tamén que me sorprende, non? Porque ao final vos empezastedes como Pachi Culo e ti acabastes tirando polos TikToks e demais, pero que me sorprendeu que eu non sabía, non? Hai uns meses vin que Pachi que tiña un canal en YouTube e que tiña moita movida en YouTube. Joder, sí que ao final un tiro por un lado distinto, non? Porque o YouTube son vídeos moito máis longos, máis elaborados e demais. Manda carallo, El anda con mundo de Pokémon, tío, solo Pokémon. Ademais é como un nicho como moi pechado, sabes? Pokémon. E vive deso, tío. Dedícase ao YouTube e redes sociales co tema do Pokémon. É o que falamos, empezamos xuntos os dous como tal e ao final eu por un lado e el polo outro. Ao final pudestes ter seguido no Land Rover botalo que ele vai ir ben igual en YouTube. Tal cual. Sí, é verdad que igual el sí que é verdad que en Pachi Culo sí que eu notaba que tiraba un pouco máis, eu era como perfil máis humor, el facía máis de persona normal, eu aproveitaba desa persona normal para facer o cachondeo, e con Minos foi outro rollo. Minos xa era... Joder, eu sigo dicindo que para min o bueno de dúo minúsculo é Minos, tío. Solo que é un perfil que igual non daba para traballar desto. Bueno, Minos é máis Jaime de Cachola cando aparecía nos vídeos tamén, Jaime aparecía nos estelares tamén, cuidado. Cando había que enterrar o morto, Non sei o morto non? Non sei se veremos algún vídeo dos actuales teus, non? De... A ver, que temos por aí? Este petou, non é? Creo que está. Non podes estar todos os putos días. Ese non é. O do calamar se calé. As soon as they turn white. ¿Qué haces? Non funciona. Non funciona. Ese vídeo máis viral que teño, Tranquilamente, porque aparte recorda os Vines total, porque que dura ese vídeo? 8 segundos, unha cosa así. Total. Pero de feito, Jimmy, que o chaval que sale no vídeo, teño que frenalo, tío. Porque claro, é un ese vídeo porque é moi... Pero solo me chama para contarme chistes de negros, que grava... A ver cuando grabamos tío, tal. Unha idea, ti dixo, vale, está guai para nós, tío, pero... Claro, é que... Se subo ese vídeo... Quería che preguntar un pouco tamén por eso, non polos límites do humor, porque algunha vez seguro que rozastes aí ou algunha conciencia se revolveu e criticou e demais. Hai límites, non hai límites, cal é o límite? Ti como traballador desto, como lo vives? Eu sempre dixo que o límites do humor na vida general é o contexto. E nas redes sociales non hai un contexto. Entón é moi difícil, sabes? Eu son unha persona que adoro o humor negro, adoro dicir barbaridades, que me conoce sabe, e aí teño que poñer moitas barreras, porque, joder, outro día, fíjate ti, que o fixen de forma inconsciente, e máis era unha promoción, era un traballo, non podía borrar o vídeo. Eu, como chico, levo fatal que me critiquen, sabes? Era un vídeo das hamburguesas, e a verdade que se o pensas fríamente, é unha animalada, pero eu non me din conta, tío. Era un porco caendo dun camión, tío, na carretera. Sí. E o porco cando vai caer, con unha transición, convirto meu no porco, sabes?
como hamburguesa. E claro, eu subín o vídeo, de puta madre, o cliente enseña o vídeo antes de subilo, gustou, dou números, e de repente subo o vídeo, e aos 10 minutos miro os comentarios, había 30 comentarios, e 28 eran puto su normal, pero riéndote das desgracias dos animales, non sei que, tal. E eu, hostia, tío, pois pode ser, tío. Pois non me din conta, entón eu, que fixen? Eu xa cobrara o traballo. Foi grabado en Baracal, non pode ser. Pois tirei de censura, tío, sentíme fatal, pero borrar todos os comentarios. Borrei todos os comentarios negativos, tío. E sentíame fatal, porque non me estaba gustando o que estaba facendo, tío, pero é outra. Tú sigue bloqueando, vas a seguir denunciando os vídeos, te voy a bloquear, tú sigue bloqueando a la gente, que tal? Eu sentíndome fatal, pero borrar, bloquear. Claro, e o cliente falei, eu dixi, me está pasando isto. Hai gente para todo, non te preocupes. Bueno, pois Sí, está. eso é verdad tamén. Ao final hai xente para todo, pero Sí, cando, pero bueno, cando é o teu vídeo- pan é complicado, non? Entendo que moitas veces non queres Eu vídeo borraría. cabrear moito a xente, porque xa teñe pasado a Robert Bodegas, que cando fixera aqueles chistes gitanos, pasaralle a como se chama? A David Suárez, cando fora do... Pasou a mí con Ferrol, tío. Con? Con Ferrol, tío. El ojo, que Acabou chamándome alcalde de Ferrol para pedir que fora a Ferrol. Un vídeo, tío, que era unha tontería, era unha entrevista que era ademais de salseo, preguntándolle a xente na porta dunha discoteca cal é o sitio máis feo de Galicia. E todo o mundo dicía Ferrol, tío. Ferrol, eu ríame, ja. Mima, tío. Amenazas de morte, que si non sei que, estes de muros viven non sei donde, quería mirar por min. Pero si non me estou rindo, sabes? Estou nunha parte dunha discoteca, pois chamamos ao alcalde. Tienes que venir a ver Ferrol, ya verás como non es tan feo, non sei que, tal. Sí. Non vou unha Ferrol, ni de coña. No, porque che van cargar. Non toca un Ferrol, vamos. No, porque non sales ali vivo, carallo. Non, no. Joder, pois sí que ao final é un mundo complicado, tío. Sí, é un mundo porque non todo o mundo entende que estás dicindo cosas en tono irónico ou todo parece sarcástico. mal. Sí, porque moitas veces estás dicindo cosas que non teñen nada que ver cos teus principios. Para min o límite do humor moitas veces está cando ti estás facendo humor sobre cousas das que ti ideolóxicamente ou tes moitísimos prexuicios. Sí. A mí pareceme que aí está o límite do mal justo, non? Quero dicir, eu non vexo a Hitler facendo chistes judíos, sabes o que te digo? Xa, claro. Pero sí que che vexo a ti, quero dicir, porque ninguén pensaría, este tío é un antisemita, non, sabes? É como... Bueno, non subestimes. Bueno, a ver. Si non biches ningún na tua vida, a ver, non conoces a ningún. Non sei nin o que é un semita. Ai, Dios mío. Eso era o que queríamos, que fixera esa clase de chistes, Ahora xa... O improvisado que mellor Por saio. eso mismo. Sempre foi o que mellor che saliu, Ainda hai un par de fin de anos, ainda me acordo de estar ali a porta do teatro e rime de carallo tamén. Joder, e máis tamén hai outra cosa que se che deu moi ben sempre, que foron as imitacións, non? Sempre era... Sí, antes máis que ahora, tío. Non sei que me está cambiando a voz ou algo, pero si antes... Son os pitillos, Sempre me non? gustaba, tío. A de Torrente, tío. A de Torrente, ¿Qué claro. pasa, chaval? Estaba aquí, en el choco, coño. E máis, se li che ben cañita brava tamén. Podías facer a escena do... Mírime xa mi peseta de whisky. 36 euros. Pero antes imitaba máis, tío, a peña. E agora... Xa non o fas tanto, non? Tes máis os teus personajes, non? Aburriseime, tío. Sí, Nada. estás ao final co Bombona, sobre todo, de feito... Si ven alguén un día me pagan por imitar. Hostia, pois se fosemos unha colecta podías facer unha invitación aquí. Pero íbamos poñer ahora tamén un vídeo, non falabas antes das colaboracións, non? Co tema das hamburguesas, que a min sorprendeme moitísimo, porque eu non sei se hai moita xente que siga canales de YouTube de foodies, en plan Joe Burger Challenge, César Blue, tamén sale El Pirata, Cenando con Pablo e toda esta peña, non? Que é xente que está petando mogollón, que se está forrando, que flipas. Locuras. Pero que flipas. Xa solo de YouTube, xa non falo de colaboracións e demais, porque tamén hai movida, de feito. Tuveron movida entre eles, non? O César Blue e máis... Eu César Blue conozco. Eu conozco a Joe Burger, a Pirata, a Cenando con Pablo, que son os que están tamén no mundo Sí, son os máis das hamburguesas. De feito, ahora vense un vídeo de Cenei con Pablo. Cenaste con Pablo, tío? Sí, Fixaste un vídeo con Pablo? Outro día sube ahora... Joder, estuve en Santiago hai pouco, non? Para semanas, cenamos a semana pasada. O día que xogou de por Castellón, un jueves. Non subeu ese, pero non subeu o vídeo de YouTube, creo. O vídeo de YouTube no Burgo. Fue un cenar con Pablo. Hostia, pois eso é top, Sí, tamén... Para min foi hostia, porque eso sí que vía sempre no Facebook vídeos del, este tío tal, e ahora que viña a Galicia chamoume que quería gravar comigo, pois fixo unha ilusión tamén. E máis, Pablo debe ser un tío máis ou menos a túa edad, entón... A miña edad, xusto. Empezou tamén hai 4 ou 5 anos e de repente fixo así. Sí, tío.
E tamén... Solo que se come, pero cuídase, sabes? Sí, cuídase. A mí non me avisaron da letra pequena, sabes? A hamburguesa, mira para aí agora. Cuídase. Tamén algún ciclo tamén lle mete Eu cando vexo, de sí, cosas, ten pinta. Xo, non, dixo porque xo dixo. Dixo outro día o chiste de... Yo fui a la universidade, tú estudiaste un ciclo, sabes? Non lle pareceu, Vale, pois ese vai salir no vídeo, espero que non o cortar, Bueno, vamos ver un pouco o vídeo ese das colaboracións que fas cas hamburgueserías e demais, non? La Champions Burger, bro. Mira la cola. Es más larga que la de mi primo Mamadou, que es súper larga, bro. Vamos a ver qué hay por aquí. A ver, bro, dime una palabra, bro. Te voy a decir una palabra. Litronas. Bro, litronas, tú a cañas, yo a litronas, bro. El pirata, un mago de esta pata. No pueden contra mí, la hamburguesa de Biblos es la mejor, bro. ¡Oh! ¿Cómo la rimo, bro? Gracias, bro. Gracias, bro. Oh. De Mac, bro. ¿Qué pasa, bros? Aquí vamos a buscar otra palabra, bro. Dime una palabra, bro. Mapache. Mapache. Bro, muy buena, bro, la palabra. Seguimos, bro. Y bros, y para acabar, os enseño la orgásmica, bro. Es que no rima con nada, bro, pero es la mejor hamburguesa, bro. Champions Burger. Hasta el 24 de noviembre, bro. Cómelo te mato. Bueno, como se vive con esa peña, en ese ambiente? Porque é peña que vive das redes sociales por un nivel brutal, Ao principio non lle molaba que eu estuvera ali, No, tío. No. non é que parecen bastante pechados, non? Como teñen o seu circulito e tal. Sí, tal cual. De feito, eu empecé en Coruña con a Champions Burger porque sempre chaman como influencers locales e tal. E como lle molou tanto como fixen, fun a Vigo, acabei indo a Pamplona, Santander, Gijón, Baracaldo, Almería, Leganés, fun a todas. Entón é como que aí solo os que están sempre son eles, sabes? Sí, porque teñen hamburgueserías propias e levan os seus food trucks aí. Chega un tipo que non ten nada que ver ca comida, están todas as Champions Burger, sabes? En plan, está facendo colaboracións con todos os que facemos nós. Claro. Todo lle quitando o traballo, non? É dicir, os únicos que non che están chamando en realidad son eles que teñen os seus puestos, o resto de puestos Co chamas. Pirata outro día, el ten un puesto, Pirata, Sí, non? sí. Chamoume, El moflete, non? Díxome, porque Baracaldo fun sin o meu manager, e dixe, "Cuánto estás cobrando?" tal, dixe, "Canto cobraba, non me haces un cariño?" tal. Dixe eu, fala con Rodri, sabes, con o meu manager. Non chegaron a un acuerdo. El cobra bastante máis que min, Sí, seguro. pero non aceptou. Entón, despois veume, no, porque tu manager non entiende como va este mundo. Pirata, o nombre por algo, de verdad, que dime todo o mundo ali. Tú si montas algo algún día, yo no te voy a cobrar, tal. Estaba xusto ao lado un das mujeres, ¿cómo que no, hijo puta? Si nunca me diste unha historia de más, te contaste 6 veces, tal, pero bueno. Sí que é verdad que ahora sí que vou, sobre todo, cenando con Pablo, foi o que me chamou, teño má relación con él, pero que os outros tamén veñan a saludar, jaja, jiji, síguenos en Instagram. Pero sí que as dúas primeiras veces, 3 que caladrei con eles, hubo un que ni me saludou, que saludei 2 veces e non me saludou, un que chaman Lac, ou algo así, que é como, así como indio. E despois outro día veñen todos a falarme, ven el, tío, Xa, de parte despois con de tus puta vídeos, madre, ¿no? tío, tal. Eu pensando, se falei outro día 3 veces e non me contestaste, sabes? Pero bueno. Un pouco parecido mellor tamén ao que se vive no mundo da televisión, non? Esa falsedade... Esa sonrisa diante de onde da xente me teño que reír, despois non. Pero bueno, eu aí ao meu rollo, vou metendo a pata por onde me deixen e así. Xa te dixo coas hamburguesas, empecé eu un de agosto que foi en Coruña e o 80% da facturación que fixen este ano foi coas hamburguesas. Así que, obviamente, tamén moi agradecido a todos que me chaman. Hai pasta aí, sí. Sí, hai unha burbuja como a Pompín. Non sei se a Gen foi a Coruña ou a Vigo, que non fixeron a Champions Burger. O da burbuja, sabes? E dixen yo a eles, eles son conscientes que son unha burbuja tamén. Claro, teñen que exprimila ahora, pois ahora que expriman, pero non sei se será moi sostible tamén, non? Estamos falando de que o cliente que máis meses me chamou, que fun 6 meses gravar con eles, estes os de Big Bros, este que o Orgásmica que se veu agora, están facturando anualmente con rollo de Champions Burger e as hamburgueserías máis de 3 millóns de euros, en hamburguesas, tío. Que animalada. Son unha borrada. Pero claro, eso ao final é como Tino, sí. É verdade, nunca foi tan famoso Tino, mira, e facturando toda a vida. Aí sí, pois... En ano novo cubre o ano, xa. Pero non lle fixo falta ningún vídeo en redes sociales, ninguna publicidade, eso é... Tamén é así, Sí. Bueno, ainda regala unha televisión de vez en cando, non? Ainda fan un sorteo da televisión. Todos os anos, Que che iba a preguntar? Porque falabas antes, joder, que importante é a figura do manager, non? Para ti sería un antes e un despois, ou que?
Para min, de empezar con Rodri, e máis Rodri, que é manager, pero que non foi manager na puta vida. É un colega meu de Coruña que me dixo: tronco, canto estás ganando con isto? Eu, pois estou ganando isto, e dime, con estes números, imposible, sabes? Eu, sin saber desto, vou a aplicar o sentido común, falar ca xente que che chame, filtrámoslo un pouco, tal, e pasei, sin mentir, de ganar X a ganar X por 12. É dicir, por multiplicar por 12... 1.200 euros por colaboración, queres Sí. dicir? No, máis. Joder. Si, xa esta colaboración ahora xa están 2.000 euros, Caralho. Pero unha burrada. Xa. Unha burrada. Por eso non fajo nada en continuo, non? Posible. No, pero sí que foi unha burrada. Do manager para... porque ao final negociar é discutir. E se eu non teño nadie que fale por min, ao final ti estás falando co cliente. Entonces ti, a imagen que tes é de humorista, cachondeo, jajaja, jijiji. Non E che se toman eu en serio, discutir non? contigo que tes unha empresa e dixo, no, cobroche tanto, no, eu pagoche tanto, no, tío, eu de aquí non baixo. A tua imagen xa está como deteriorándose con él, sabes? Entonces ti és unha persona, canto cobras? Isto leva todo o meu manager. El leva o seu porcentaje, tes contacto con él, el canto máis genere, máis cobra. A verdade que é unha locura. E máis cos que decimos que non, porque el dime, mira, rechacé a este que solo quería pagarte isto. Dixo yo, vale, está guai, eu vou contigo a muerte, pero non me contes, tío. Sí. Claro, a mí saber que rechazastes por un vídeo, de que teño que ir ali a gravar un vídeo que xa teño a idea, 1.000 euros, e non aceptas, acepto que non aceptes. O mellor, Pero non me el contes, sabe tío, que porque o ano a mí- seguinte Pues vai che non so- chamar o mismo paisano vai che ofrecer o doble. Fano casi todos. E pasa, non? Moitísimo. Xente que che di, no, pues non llegamos a eso, tal, lo siento muchísimo. El con educación de igual, nos volvemos... casi todos, tío, acaban volvendo a chamar, tío. Bueno, pues al final sí. Pues ahora subeu. No. A ver, claro, suben os números, ten que subir todo, No, eso eso está claro. sí. As tarifas suben, claro. Bueno, non sei se queredes facer algunha pregunta a Santi, se a gente ten curiosidade por algunha cousa. Sempre queremos darvos a oportunidade. Se estamos caladiños polo que vexo, non? Que tímidos. No meu Germán... Falta Germán. No, Germán xa preguntou, non veu, pero xa fixe unha pregunta igual, Xa me mandou o recado. Bueno, pois non sei se queres facer... A ver, adiante. ¿Cómo te ves a largo plazo? Las redes sociales... Pois, si, non o penso moito a largo plazo, máis a corto, pero sí que é verdad que non vexo que o meu futuro sea dicindo que pasa gentuza ao móvil, sabes? Creo que pode ser profesional máis e miña idea é entrar, como dixe, no mundo do cine, que teño aí un par de proxectos xa e tal, e facelo un pouco máis profesional e incluso penso que me gustaría o día de mañán ir con Rodri e ir tamén eu detrás das cámaras e ir máis de tema de manager. Eso é un mundo que me parece super interesante, que me gusta moito e se cada xa algún día me canso, que obviamente o que distía a largo plazo, porque eu non me vexo ahora deixando isto en 2-3 anos, sabes? Pero se algún día no futuro me gustaría meterme nese mundillo e agora estou facendo moitos contactos tamén que me axudarán, pero sí que é a primeira vez de 6 meses para aquí que o meu futuro vexo lijado a isto que estou facendo, que hasta ahora nunca había. E agora sí que empezo a verme vivindo desto a largo plazo, o mundillo. Cara ao tema do cine, buscarías máis a oportunidade que che sales un cameo ou formaríaste en interpretación ou sería algo que sale de ti porque crees que ti actúas desa forma ou formaríaste, formaste a día de hoxe, estás continuamente formándote ou aprendendo ou vai todo sobre a marcha? Vai bastante sobre a marcha, pero sí que estuve mirando xa temas de, sobre todo, de cousas de impro, que é onde din que te formas mellor para despois darlle forma ao resto. Pero, é verdade, ao fin e ao cabo, meus vídeos tamén estou actuando todo o día. Fajo un personaje... Joder, hai un personaje que fajo eu que é o que Bombonas, que a mí non me gusta nada, que a xente está con puto Bombonas todo o día, que realmente eu hasta que poño a jorra dese tío e fajo gesto, non son capaz de pensar un guión para Bombonas, non me sale. É como que teñen xa como un personaje con vida propia, sabes? Ao final sempre estou actuando, pero sí que é verdad que ahora chamáronme dun proxecto a lo grande, porque é un proxecto de unha serie na que xa firmei o compromiso, que é de protagonista con Luis Zaera, sabes? Estamos falando xa de entrar como un elefante nunha cacharrería, non cun cameo. Eso sí que me daría un pouco de respeto, e se eso sale e acaba indo avanti, que creo que pode ser ou para Netflix, Movistar ou algo deso, sí que me preocuparía moitísimo máis en formarme para eso, porque ao final aí sí que é esta oportunidade de miña vida, si cadra. Porque o meu soño desde pequeno é ser redactor. Agora que vexo cerca, pero sí que me formaría. Obviamente
o don, como Messi só hai un no fútbol, pois o don da actuación pode ter unha ou dúas personas, pero creo que aí hai moito traballo e hai moitas... Se hai escuelas desto e hai teorías, é por algo, sabes? Non é porque vai agora a Champimuros, coller un guión e ser a hostia, e ser o mellor actor de España, non. Hai moito traballo detrás, pero sí que é verdad que me gustaría empezar para atreverme a darlle máis forma. E agora que comentaste o tema de facerte manager e tal, buscarías talento local para formalo ou enseñarlle como é o camiño dentro do humor, xa que neste círculo que nos falamos que é o da música, sempre a xente ao final tiramos de outros, de cara ao humor, intentarías facer tamén eso. Claro, a mí gustaríame ter a experiencia do que vivín eu, porque nós ahora mismo, Rodri máis eu estamos en ensayo-error. El non ten experiencia, eu tampouco. Estamos como metendo a pata moitas cousas, pero sí que é verdad que se dentro de 5 anos, eu levo 5 anos con isto, vou ter unhas bases para decir, joder, por aí me ven un chaval que se atope como me atopei eu no seu momento, decir, buah, teño 100.000 seguidores, que pasa? Como se fai isto? Que teño que facer? Como hai un horario para subir vídeos, hai un perfil de xente, tens que ver a xente de España que se sigue, que eso non sabía. Eu mirar as estadísticas, que se ve, mira, isto é importante, tal, e puta, entón agora un chaval que se ve así, por exemplo, un chaval de aquí, de Muros, que ves que ten talento e tal, e diste, joder, pois mira, fai isto, a mí eso gustaría me facelo agora sin ser manager, sabes? O que eu non tuven, pois poder aportalo, pero claro, ao fin e ao cabo estou falando aquí como se fora a hostia de tempo facendo isto, pero levo 1 ano e medio vivindo isto a lo grande desde agosto. É dicir, estou empezando, entón tampouco podo eu dar moito, igual cousas que penso que estou facendo ben, estou nakajando, porque moita xente dimo, pero eu cos precios, por exemplo, dije, mima, pero vamos cobrar esta animalada por un vídeo, tío, e venme outro, dime, con eses números, tío, tens que cobrar máis del doble, sabes? Eu estou cobrando pouco, estou cobrando moito, pues, estou cobrando que para min me parece ben, e a Rodri tamén, sabes, que é o meu manager. Pero sí que o que diste que sí que me molaría servir de testimonio, como fixen ca ludopatía, que a xente que ten problemas e tal, pois isto ao revés para o positivo, sabes? Xente que ten talento, pois poder axudar a explotalo, eso sí que me molaría tamén. Volvendo aos números, hai influencers, eu consumo bastante redes sociais, que a mitad ou a cuarta parte dos teus números está colaborando con Fanta, Coca-Cola, con non sei que. Ti se cada o teu contenido non é apto para todos os públicos, é un pouco máis de nicho, máis... non apto para todos os públicos. Blanquearías o teu contido para conseguir colaborar con certas marcas ou chegar a certo público? Non creo, non creo, porque realmente tamén o das marcas vai moito por as agencias, sabes? A mí chamaronme agencias moitísimas, agencias grandes, pero aí convírteste nun máis, sabes? Eu creo que teño a capacidade de non ser un máis, de ser diferente, como está facendo eu a Rodri, creo que Rodri pode chegar a acabar sentándose con Fanta. Xa nos sentamos, fixen un anuncio de Gadis, que me diría a mí que vece de anuncio de Gadis, de Vivamos como galegos. O Vivamos como galegos que vimos toda a vida, este ano son eu, sabes que ves este mima, tío. Agora estamos traballando, vamos a firmar casi seguro con Feiraco. Estamos xa con marcas galegas. De nada, sin entrar nun intermediario, nunha agencia, que ao final é o difícil, pero eu penso que temos a capacidade de acabar facendo cosas con Coca-Cola, con Fanta. Sí que é verdad que o meu contenido que estou facendo agora é un pouco, non para todos os públicos, pero é algo puntual, porque eu estou baneado desde o 3 de outubro hasta 1 de enero, 90 días de castigo, meteron en Instagram, que empezaron un pauaso que está a punto de acabarse. É o único contido que son capaz de manter as reproduccións, de que vexa un cliente os números e diga, este chaval, cada vídeo que sube pasa 200.000 reproduccións. É iso. E agora fago un que pasa gentuza, un chiste deses, non chega nin unha cuarta parte do que chegan eses vídeos. Ora, cando se me quito o baneo, que me vai mostrar máis xente, pois sí que vou facer un pouco máis o contido que me gusta, porque a mí o que estou facendo agora, sinceramente, non é nin dos meus favoritos, nin podo decir incluso que o contido que estou facendo agora non me gusta. Coñecendo agora esa parte que ten as redes sociais de según de quen fales podes salir perxudicado. Claro, como di Ángel, si hoxe en día sendo profesionales si volverías a facelo. Eso, a teoría seina toda, mi psicóloga dimo, pero sáleme solo, tío. Fíxelo con David Muñoz, que foi que me banearon. Fíxeno cas casas de apuestas, que me caeu outro baneo no seu momento. Fíxeno con Ángel Gaitán, que me caeu por todos os lados. En teoría sei que non debo facelo, pero cando é como, sabes, impulsivo, digo. Sale máis a cosa. Entón, ese que quería enfocalo para, si que é verdad, por exemplo, do baneo,
é algo que eu decía nas historias, cando estou baneado, tal, que a ver se fago outra cuenta porque estou baneado, non sei que pasa. Que ao final afectaban os clientes, sabes? Os clientes chamaban, este chaval está dicindo que está baneado, que vai ser outra cuenta, non vou contratar. Entón, o que fixen agora é evitar falar do personal cando estou mal, non transmitilo, sabes? Porque eu dicía, joder, a miña cuenta, podo falar do que queira, pero a xente vai a miña cuenta a rirse. Pasar un momento é a olvidarse dos seus problemas. Entonces, si ti abres a cuenta de Chapimuros, que te escojonas con el de risa, ves que está fatal porque banearon Instagram, que non vai a gravar, transmites esa negatividade, influen os clientes e todo. Entonces, agora, tiro esa parte máis profesional, e saber que ao final Chapimuros é o meu traballo, e aprender tamén a calar cousas que a veces non quero calar. Pero, por exemplo, as apuestas é algo que non vou a deixar de fazer nunca. É innegociable. Pero sí que é verdad que meterme con unha persona en concreto, como foi Baja Gaitán, que para min, o vídeo, dijo con toda a razón do mundo, pero sí que é verdad que si cadra sobraba no meu contido porque non milla nada expoñerme a perder tantas cousas como perdín e a generar un audio novas xente que non tiña por que facelo, porque moita xente tampouco entendeu uno como o fondo que quixen ir. Se ten moi superficial, sabes? Claro, que é un tema moi delicado. Pensando así un pouco en retrospectiva, todo comezou con David Muñoz, non? Sí. Aí foi cando empezaron a organizarme todos os vídeos. Que foi, ademais, o de David Muñoz foi, como dixeron, a crítica, non foi unha crítica, foi unha exposición. Eu realmente aí expúxeno, sabes? Puxen unha cousa que dixen, dije, lo digo Diego, o que hai, amigo, hai que ser consecuente con as súas palabras. É como se eu mañá fago un anuncio con Codere. Pois, era por todos os lados, non? Con razón, sabes? Se eu vendoche unha cousa e despois fago outra porque me pagan máis, pois é o que fixen. Pero sí que é verdad que moitas veces eu me tivo que meter na vida de Muñoz, por exemplo, pero entonces aí hai que saber sopesar aí si me convén ou non. É que ás veces é difícil aguantarse, non? Sí, tío. Ao final sí, eso sí, pero eu para o contido costame moito filtrar, que alguén me dixa o que sí ou que non, sabes? Porque é algo moi meu. Pero sí que si podo evitalo, debería evitalo, pero a veces a impulsividade, quién polo cua este? Como un día cheguei de borrachera, non sei que puxen de... Que ao final borrei, no tío, pero... Como se chama? Non saben ni o nombre ahora, tío. Onde Vox, joder. Abascal. Abascal, ese sería o nome. Puxen algo de Abascal, e unha historia, claro. Sí, podes dicir, vale, eu podo ter un odio Abascal brutal, pero na cuenta de Chapimuros non me ga nada que poña algo de Abascal, sabes? Porque non é nin o contido que teño que facer, nin... E si que ahora que foi borracho, despertei por la mañán, 80.000 mensajes e tal, borrou uno Rodri directamente, porque Rodri te a cuenta. E foi a primeira vez que saltou un paso de preguntar e borrou no o pin parental, non tanto que lles gusta. Pero sí que é verdad que pensalo fríamente non me ga nada que eu poña na miña cuenta de Chapimuros ou cuento bar algo de Abascal. Por moito odio que lle teño a ese señor, sabes? Entón sí que é verdad que teño que aprender a... esa parte profesional. E se quero facer algún día poñendo tempo, pues, a cuenta personal. Porque no Facebook eu nunca foi polémico ni nada, verdad? No, que va, tampouco eu. De feito, imos falar de polémicas. Veña, va. Porque xa que che temos aquí, inda que normalmente somos políticamente correctos, hoxe vamos portarnos mal. O xogo é ben sinxelo. Comparando simplemente unha cousa e outra, vasme dicir cal che gusta máis. Mamá, papá. Entón, imos comezar coa música e, ademais, imos comezar coa música de Muros, que é o que nos interesa aquí. Primeira pregunta, derrapans ou terbutalina? Derrapans. Porque terbutalina non vivin tanto. Derrapas tirar un ajo. No, pero derrapas mola, máis. Eu, da pouca música que escoito eu cando que dixo que me gusta, pois derrapas son. Agora voume mollar. De Leiva ou trapos sucios? Non podo ser infiel a meus trapos sucios, tío. Trapos sucios. Ben sofado, ben sofado. Pero sí, trapos sucios, ademais, forma parte da miña infancia, da miña vida, é como... Eu creo que de monos, na miña generación, en generacións máis anteriores e tal, sí que é verdad que trapos sucios foi fuerte, tío. Marcou...
que tiñades aquel vídeo facendo botellón no Castelo. Sí, todos cagan. Que cuidado, tío. Que pasaba. Señal del Mar, esa canción para nós, para o noso grupo, casi é o himno, tío. Cando outro día na boda de Iván, que sonou e tal, joder, tío. Ramos Odios, para min, un pouco no mundo música foi importante para min, pero para Politas creo que sí foi importante na miña vida, tío. É que tomástelo como propio, non? Sí, tal cual, tío. Bueno, pois agora imos portarnos moi mal, porque estamos ademais en territorio hostil. E a pregunta é, muros ou volantes de baño? E cuidado co que dis que igual non sabes vivo daqui, ten cuidado, cuidadiño. A resposta creo que sabe todo o mundo, non? No, a ver, muros, pero sí que... A ver, o pique que tuve os volantes, a mí pareceu sempre un pique super divertido. Sempre hubo xente que o tomou moi a mal, pero en general, a xente que discutía eran colegas, sabes? E un momento aí como moi forte, cando se puderan perder o que se xogaba godo, e que era xa pique xa casi o personal, sabes? Pero eu pasei non me ben con eso, tío, con pique... Sobre todo en Facebook pasábase ben, non? Buah! Sí, pero sí que é verdad que o tema das redes sociales, tío, hai xente que despois non che diferencia, caese mal porque era eso do Facebook, sabes? No, pero estuvo ben. Necesario, volantes necesarios, volantes muros. Tiña menos dos que tiña, ahora sí, non teño agora ben, pero sin esteiro... Entón, que prefires, louro ou esteiro? Louro, joder, louro. Sin duda, sí, sin louro, bien louro. Pero sí que esteiro, como época só podía en carnavales porque levas caretas, si como este. Pero se me ocurre el esteiro de unha festa, unha camiseta de Follow Me. Tiraron o río, vaciaron un poquito por riba da cabeza e romperon a camiseta de Follow Me. Non volvín a ir a esteiro. E te vengaste al final? Si non me vengo me matas, espera. Bueno, pues, agora imos falar un pouco da noite, non? Que sabemos que nos gusta a todos. Ao final, na nosa zona hai dous garitos importantes. Ti que eras máis, de Seixo ou de Carumas? Aí sí que... O sea, perdón, si me fixastes que era... Porque se hai con Seixo tiño unha relación de amor-odio, tío. É como... Con Naso te dejabas de abrazar ou de matar a vez, sabes? É como... Non sei, o sentimento de tienes hielo, son capaz de... Pero Carumas... Pero Carumas, bueno, nunca está consolidado. Eu creo que o problema de Carumas é que nunca se consolidou, pero... Que se poñen de uns meses, e Naso igual morre do asco un mes e medio. Pero sempre volve, sempre volve. Pero a Fénix, tío, Xeixo... É como unha puta cucaracha, vai ser o último, tío. Vai ser o último. O Xeixo... Tamén é historia, non de nós. E o Carumas é historia por fascículos, sabes? Pero, Marín... Sí, tío. Pero, bueno, Carumas... máis acolledo, si cadra o Carumas para o meu estilo de... Era máis de Carumas, pero o Xeixo está aí. O que distí, tío. Nunca fallou. Claro. O Carumas fallache moito, tío. Non é tan fiel. Igual está máis boa, pero fallache, sabes? E o Xeixo é a chavala... É un sete en todo, sabes? Non é tan fiel, claro. Que iso... Agora vou poñer unha máis difícil aínda. Castelo Rock ou Festas do Carme de Muros? O Castelo Rock, me refiero para o pueblo, sabes? Por lo que... No, joder. Eu no Carme de Muros nunca estuve. No Castelo Rock estuve no equipo de Humanadas, casi. No, pero sí, a ver, o Castelo Rock... É que é diferente, tío. Non é... Son mundos completamente diferentes. O Carmen é algo que te lo feito. Me refiero... Xa existe, cando collego os bares era para generar hora, cando vais bonito digo Carmen é hora, cando están os chavales. Pero cando tiña as cofradías, tal, é unha festa que xa ten repercusión de por sí, e ainda así hai traballo, pero eu creo que o traballo Castelo Rock é as festas de Muros por 50, sabes? Ainda que non é menos especial que está facendo chavales, que ten mérito jodelo, pero... E agora vouche facer un último que vai ser moi fácil. Celta ou Dépor? Bueno, carallo. É que non está Germán hoxe, senón sería máis gracioso. Aí non hai debate, non. Me gusta por ser pequeno. Ainda que sí que é verdad que o Celta é un equipo que admiro moito, porque para os nenos, para os rapaces, gustame que sea máis do Celta que do Dépor, porque é un equipo que transmite valores, porque leva demostrando desde que se creou que é importante participar, non? Bueno... Eu creo que podo dar por concluída pola miña parte pois esta entrevista. Non sei se queres dicir algo máis. No, darvos as gracias tamén por
por este momento que para min foi como apartarme un pouco do traballo, porque ao final estar aquí non me sentí como que está aquí, teño que ir a un evento, ahora muros, que están... Que mola, e máis mola que se fan estas cousas no pueblo e... Fui a cagar ao final, tío. Que ben que iba todo o tempo. No, pero, joder, que mola. Que esto... Esto podes vender ao ayuntamiento, non? Vender ao consellos, aí hai pasta, Que caralho. A mí xa me chamaron 25 concellos antes que o de Muros, Está vendo o día que me chame. Vai, Rodrigo, símbolo do dólar. Pase por caja. No, pero sí que mola que estas cousas eu guai, agradecido a vos, a ti, falas sempre chido ben tamén. Sí, outra cousa non, Aquí tamén as cervezas. E non, gracias a vos, e nada máis que vou dicir. Gracias a ti, Santi, un placer, home. Santi, Champi, mil gracias, xentiña, gracias por vir, gracias por todo, vémonos na próxima. Esperemos que non pase moito, xa nos informará Jesús cando será. E que viva o Choco, un aplauso para a súa xente. Este conto sempre, este era un chaval chorando, non? Veño a mi hijo, pregúntalle que lle pase, non? E di, miña moza, topeina con outro na cama, puxemos corrida por riba que dixille que perdonaba, e despois ida vai, e deixame a mí, e deixame a mí, e rai direito a este, tanto como a quería. E di a mi hijo, que faz ser olvidarte dela e buscar a outra muller. E dije, si me parecía moi fácil dicilo. No, teño un boísimo. Que conto el chiste? Sí, non, máis ronca, non? É vos de cerveza. Este era un médico destinado a un pueblo de Valladolid. Chega o domingo tipo para empezar o lunes a traballar. Chega ao pueblo. E non ve ninguén no pueblo. Unha hora no pueblo. Mira, todos os calles, todos os bares pechados. 2 horas, 3 horas, de repente vai ao fondo do calexón, ve ali un tipo, perdona, jefe, mira, E que pasa? Soy el doctor, estoy destinado aquí, mañana empiezo a trabajar, pero llevo aquí en el pueblo 3-4 horas y aquí no veo a nadie. No, hombre, doctor, porque en este pueblo somos muy poca gente, somos 36 habitantes, ¿y qué pasa? Que los 36 somos hombres. Y claro, aquí no hay mujeres, y aquí el primer domingo de cada mes, nosotros tenemos una burra. Y allí en el río ya que lo... No me cuente más, por favor, pero usted está enfermo. ¿Quiere venir usted que este domingo vamos? Y si quiere venir usted con nosotros. Ustedes están enfermos, pero ¿cómo voy a ir? Qué asco, no sé qué. O tipo leva 2 anos traballando. E chega o primeiro domingo do mes e dille... Mira que me estoy subiendo por las paredes, tío. Hoy vais a ir a la burra. E dille... Sí, doctor, ¿quiere venir usted con nosotros? Sí, home. Claro que quero ir, que... E xa chegan todos do pueblo ali ao descampado, xusto a burra bebendo no río. E di, doctor, ya que usted es el primer día que viene, si quiere hacer los honores, vaya usted de primero. E di, mica, genial, vai o doctor, colla a burra, levanta o rabo, vai chamando, e plá, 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 plá. 10 minutos, media hora, e os do pueblo miramos para os outros, mira, pero isto que... E de repente, o do pueblo di, doctor! A ver se acaba rápido, que non está cansando a burra, está cruzando todo o río para o noso puticlub. Esa non sei máis chistes, tío. Así gratis. Como que gratis? De 1000 likes xa, ao cabo de vida. Like. Este que subiron, creo, este chiste. O da burra. E borraron. Non esperedes máis, pon música, xa non vou contar máis chistes, Que a mí baixo presión xa morro de vergonza. Contei 3, iba a contar un. Arre, hostia. Chatán, el mago disléxico.